2021 conmemoramos os 800 anos do nacemento de Alfonso X. Para nós, alumnos de IES que levamos o seu nome, é un acontecemento moi importante. Por iso, hoxe convertémonos en Alfonso Reporteiros. Presentábamos esta reportaxe sobre a época en que viviu Alfonso X o Sabio. Unha breve biografía do rei, as súas obras e os lugares ligados a él que forman parte dun roteiro que vos propoñemos. Alfonso X viviu no século XIII, na plena Idade Media. Nesta época consolidouse o feudalismo, sistema que vinculaba aos nobres cos seus vasalos. O vasalo adquiría obrigas mediante un pacto co seu señor, ao que debía auxilium e consilium. A cambio, o señor feudal entregaba un feudo ao vasalo que este explotaba e gobernaba. Na plena Idade Media, a sociedade era estamental, dividida en privilexiados, nobreza e clero, e non privilexiados, os campesiños e a burguesía das cidades. Esta época caracterizouse na Europa por un incremento agrícola importante grazas ás novas técnicas de cultivo e ás novas ferramentas, unha proliferación de rutas comerciais e un aumento da poboación e das cidades onde nace a burguesía. Afonso X Sabio foi rei de Castela. Na 1221 foi fillo do rei Fernando III o Santo e de Beatrice Suabia, unha princesa alemá. Naceu na cidade de Toledo e pasou parte da súa infancia en Galicia, concretamente na Llariz, onde aprendeu a falar a lingua galaico-portuguesa. Subiu ao trono aos 31 anos, tras a morte do seu pai. Dende novo, tomou parte en batallas contra os musulmáns, xa que no século XIII, na Península Ibérica, coexistían os reinos cristiáns, no que formaban parte Castela e León, a parte de Aragón, Navarra e Portugal, fronte ao reino islámico de Granada. Casou con Violante, filla de Aragón. No seu reinado, Afonso X tivo que facer fronte a diversas revoltas por parte da nobreza. Ademais, a morte tempera do seu primoxénito causou serios problemas na súa sucesión. Alfonso X morre no ano 1284 en Sevilla. O seu sepulcro atópase na catedral desta cidade. Sucedeu no trono o seu fillo, Sancho IV. O alcume de Alfonso X foi o Sabio, dado o grande interese que amosou na súa vida polo coñecemento, polo saber. Foi un verdadeiro mecenas da cultura. De feito, devounos unha morea de obras de temática de xénero moi diversas, sempre axudado polo seu grande equipo de investigador. Sabíades que foi o autor dun importante libro de leis? Se chamaba As Partidas. O rei foi un apasionado da ciencia. A súa obra científica está centrada na astronomía. El mesmo ordeou efectuar observacións do ceo e encargou instrumentos necesarios para a contemplación dos astros, creando así o primeiro observatorio da Europa cristiá. O rei Afonso tamén ten unha obra histórica e atreveuse tamén a redactar un libro de xadrez e doutros deportes. Como contamos antes, Afonso X pasou parte da súa infancia en Galicia. Aquí aprendeu a lingua galega medieval, coa que redacta unha obra clave da Idade Media, As Cantigas de Santa María. Trátase de poesía musical alabando a Virxe María e os seus milagres. Esta obra chegou a nós a través de 4 manuscritos con fermosas miniaturas ilustradas. O rei sabio, unha das figuras máis relevantes da cultura da Idade Media, a súa contribución á literatura galega é moi importante. Ao abeiro da exposición do Consello da Cultura Galega, Afonso X e Galicia, 1221-2021, propoñemos un roteiro por os lugares ligados ao rei en Galicia. O itinerario que propoñemos na nosa zona, próxima a Cambre, a Coruña, é o seguinte. Ponte Leume é o inicio deste roteiro cultural. A vila medieval Ponte Leume foi fundada polo rei Sabio no ano 1270.
A Ponte e o Porto Natural foron os socios que levaron ao rei a súa creación. Os mosteiros de Cabeiro e de Monfeiro son as seguintes paradas do noso percorrido. O rei Afonso X confirmou as terras e os privilexios destes monumentos que podemos visitar todavía a día de hoxe. A nosa derradeira parada é o Museo das Mariñas de Betanzos. Aquí atopamos unha escultura ao Santiago, ao apóstolo Santiago, ataviado con a capa igual a que levaban os peregrinos das ilustracións nas miniaturas das cantigas de Santa María. Esperamos que gozadas desta viaxe de Alfonso Reporteiros. Ata sempre, desde hoxe, Alfonso X o Sabio. Cambio.